Cando éramos cativos e íamos á escola, tiñamos asignaturas máis divertidas e outras, pois non tanto. Lembra vostede aquela clase na que se dormía? Como costaba entender aquel profesor, verdade? Pasoulle a vostede e tamén me pasou a min. Pero non recordo que ninguén comentase que sufría un trastorno. Sin embargo, ahora moitos cativos están sendo diagnosticados dun novo trastorno, o TDAH, trastorno por déficit de atención con e sin hiperactividade. O certo é que está a producirse unha gran controversia na comunidade científica sobre este asunto. Moitos creen que realmente non existe. Hoxe, imos a falar cun científico galego experto no TDAH para preguntarlle e saber que está a ocorrer. Doutor Xosé Mazaira, tiña moitas ganas de facer esta entrevista, de verdade. Benvido a Soño Conciencia. Gracias. Quería preguntarlle que é o TDAH. O TDAH é un trastorno neurobiológico que está determinado sobre todo por factores xenéticos. Estudios de familiares e estudios genéticos han demostrado que ten unha heredabilidade moi alta, dun 75%, que é unha heredabilidade maior, por exemplo, cada depresión ou cada asma. Trastorno por déficit de atención con ou sen hiperactividade. Como eso de con ou sen hiperactividade? Bueno, agora neste momento é trastorno por déficit de atención con e hiperactividade. O que ocurre é que os síntomas cardinales deste trastorno son tres. Son a inquietud motora excesiva, moverse moito, non dar parado, revolverse no asento, ser moi ruidoso, gritar moito, correr todo o rato, non poder estar quieto cando ten que facelo. A impulsividade é o segundo, actuar sin pensar. E a desatención é o terceiro, non prestar atención ás cousas, non concentrarse o tempo suficiente. Pero estos síntomas varían entre unas personas e outras, de tal forma que hai rapaces que son moito máis imperativos e impulsivos e hai outros que son moito máis desatentos que hiperactivos e impulsivos. Este foi un dos motivos do que falábamos antes, polo que ha aumentado a prevalencia do TDAH cando se incluiu un grupo de personas que son fundamentalmente desatentas. Vamos a ver un exemplo. Señor Coleridge. Por favor. Señor Coleridge. ¿Cuántos alumnos diría que tenemos aquí? No estoy seguro. Intente complacernos con una conjetura. 30. 30. Y de esos 30 no hay ni una sola persona que sepa quién es el autor de ese pasaje. Me parece extraordinario. ¿A usted no? Señor Coleridge. Tal vez deberíamos empezar a la inversa, señor Coleridge. Mirando aquello, ¿qué conclusiones, si es que las hay, podríamos sacar? ¿Se refiere al autor? A lo que sea. ¿Alguna palabra le resulta inusual? Señor Coleridge, puede considerar este el momento apropiado para responder. Aquí se pode ver a un rapaz, pois, bueno, pois que está en unha clase de literatura e que non lle presta nada de atención ao profesor. Está totalmente despistado. Isto sería, por exemplo, un caso de TDAH? Non se pode diagnosticar un TDAH porque un rapaz non atenda na clase. Non atender na clase depende de moitas cousas. Depende, para empezar, do interés que un teña neso, non? Para poder facer un diagnóstico de TDAH, a desatención non pode darse só nun contexto, senón que ten que ser algo generalizado. Non pode ser só na escola. Ten que ser na escola e, ademais, na casa. Non pode ser só en actividades que non che gusten, senón que son actividades que non che gustan e tamén nas que sí. Porque vostede dixo, non pensar as cousas. Un rapaz que non pensa as cousas é algo tan natural como ese rapaz que
que deixa de ser normal e ten TDAH? No, a impulsividade, a capacidade de reflexionar e de pensar as cousas antes de actuar varía según as persoas, non? Hai persoas que son capaces de ser moi reflexivas e hai persoas que non son capaces de pensar e enseguida inmediatamente actúan, non? Entre os dous extremos está toda a población. O tema é cando unha persona é moi impulsiva. Para poder facer un diagnóstico de TDAH non se require solo ter síntomas de inquietud, impulsividade e desatención. Non é suficiente con eso. Unha persona pode ser inquieta, impulsiva, desatenta, sin padecer un TDAH. Pode poñernos un exemplo, por exemplo? Grados menores deso. Un rapaz que sea un pouco revoltoso ou que sea algo desatento, eso non justifica un diagnóstico de TDAH. O que justifica un diagnóstico de TDAH é que sexa moitísimo e que eso lle interfira de forma moi importante en aspectos fundamentales da súa vida. Por exemplo, nos aprendizaxes, por exemplo, nas súas relacións ca familia ou nas súas relacións con outros rapaces. Por que non oímos falar fai 10 anos do TDAH? Bueno, o TDAH non é unha enfermedade que se descubra agora. O TDAH, a primeira descripción de rapaces con TDAH data dunha revista científica conocidísima que se chama The Lancet e en 1902. O que ha producido e que produce a controversia tan grande que hai é que o diagnóstico ha aumentado moitísimo. Por que? Por que ha aumentado? Ese diagnóstico que ha aumentado moitísimo ten que ver con moitas cousas. Con unha delas é con cambios nos criterios diagnósticos. Como te contaba antes, incluir os rapaces con un predominio moi desatento ha aumentado a prevalencia de TDAH. Pero non só eso, cada vez o conocimiento das dificultades destos nenos é un conocimiento máis generalizado, cada vez máis xente o conoce, cada vez máis profesionales o conocen, cada vez se identifican mellor. E isto tamén ten influencia no aumento das tasas do trastorno. En 1983, Howard Gardner, un profesor da Universidade de Harvard, escribiu unha obra científica titulada Intelixencias múltiples. Nela define a intelixencia non como algo innato, senón como unha habilidade. Descarta a idea de que existan intelixencias superiores ou inferiores e aposta máis por diferentes tipos de intelixencia, 7 en concreto. A lingüística verbal, que sería a capacidade para a lectura, a escritura e a oratoria. A lóxica matemática, aptitudes para resolver problemas numéricos e saber utilizar o método científico. A intelixencia espacial, capacidade para debuxar e crear imaxes mentais. A intelixencia musical e a corporal sinestésica, que é a facilidade para realizar actividades que requiren forza, rapidez e flexibilidade. As últimas son a interpersonal, ser solidario e saber traballar en equipo, e a intrapersonal, todo relacionado coa conduta e as emocións internas. Para Gardner, que a un rapaz non se lle deben as matemáticas non significa que sexa mal estudante. Pode ser bo á hora de desenrolar outras intelixencias. E todas son iguais de importantes. De nada sirve ser un xenio da ciencia se no día a día non se é capaz, por exemplo, de xestionar os sentimentos. E se lle dá unha pastilla para tratarlo? Non necesariamente. O tratamento de TDAH, según todas as guías, ten 4 patas. A primeira delas é a psicoeducación. A psicoeducación consiste en explicar ben a naturaleza do trastorno á familia, aos rapaces e aos profesores. A segunda pata do tratamento é que é un problema madurativo que con moita frecuencia se acompaña de outras dificultades madurativas, por exemplo, dificultades de aprendizaje. Entre un 30 e un 60% teñen dificultades no desarrollo motor, no desarrollo da lenguaxe ou no desarrollo da lectoescritura. É fundamental tratar isto. É fundamental axudarlles en isto. Pero tamén hai pastillas para tomar. Un segundo. Esa é a cuarta. A terceira parte son os tratamentos psicosociais, que fundamentalmente son tratamentos de conducta, son tratamentos conductuales, non? Que se dirigen sobre todo a los problemas de comportamiento asociados. O tratamento de conducta, en algunos casos, é o único tratamento necesario. A cuarta pata do tratamento é o tratamento farmacolóxico. En a maior parte dos países desarrollados, para casos moderados ou graves,
moderados ou graves, non para casos leves, é o pilar fundamental de tratamento porque a súa eficacia en mellorar os síntomas de desatención, de inquietud e de impulsividade é moito maior que os tratamentos psicosociais. Por que lle pregunto da pastilla? Porque vostede sabe perfectamente que hai unha certa controversia científica sobre Grandísima controversia. E hai moita parte da comunidade científica que cree que detrás de todo isto poderían estar as empresas farmacéuticas que van a ser os que van a obter grandes beneficios de que se comercialice un posible medicamento para este trastorno. As empresas farmacéuticas están interesadas na venta de todos os produtos que desarrollan. Non só dos medicamentos para o TDAH, dos medicamentos para a depresión, dos medicamentos para a esquizofrenia, pero non só nese campo, dos medicamentos para a gripe, nos medicamentos para a diabetes, nos medicamentos para a asma. As industrias farmacéuticas que producen esos fármacos están moi interesados en que se vendan moito. Pero ademais ahora teñen un aliado, porque a LOMCE acaba de oficializar prácticamente ese trastorno. Falase de unha posibilidade de que teñan no futuro becas especiais, axudas especiais, profesores especiais para este tipo de cativos, de rapaces, de adolescentes. Eso é oficializar un problema que todavía non se sabe se é real ou non é real. Eso é así, doutor. Bueno, na miña opinión, a LOMCE non oficializa nada, o trastorno está oficializado. Tanto a OMS, a Organización Mundial da Saúde, como todas as principales asociacións de pediatría e de psiquiatría infanto-juvenil do mundo reconocen desde fai moito tempo a existencia do trastorno. Non é unha oficialización reciente nese sentido. A mí me parece que dar axuda a todos os rapaces que necesiten, que por sus dificultades necesiten ou se beneficien dunha axuda psicopedagógica, é unha necesidade. É un tema xa de xusticia, porque hasta ahora non se lle estaba axudando moitas veces. Vamos a ver un caso, outro caso. ¿Crees que sé lo dura y penosa que ha sido tu vida? ¿Cómo te sientes? ¿Quién eres? ¿Porque he leído Oliver Twist? ¿Un libro basta para definirte? Personalmente, eso me importa una mierda, porque ¿sabes qué? No puedo aprender nada de ti, ni leer nada de ti en un maldito libro. Pero si quieres hablar de ti, ¿de quién eres? Estaré fascinado. O amable Willy Hunting, outro rapaz que tiña unha inteligencia por lo menos por encima da media, porque así por decir superdotada, pero que estaba fora do sistema educativo. Esta película podría ser tamén un caso de TDAH? Non, non pode ser que un rapaz que non estudie porque non quere ou porque non lle gusta ou porque sea máis inteligente non sinta interese por o que lle están contando. É que non suele ser o caso. Rapaces con un trastorno por déficit de atención e hiperactividad suelen tener moitos problemas no aprendizaxe e nos rendimentos académicos, suelen tener moitas dificultades nas relaciones interpersonais, suelen tener irritabilidade, enfadarse, que é un síntoma como moi inespecífico, porque é común a moitas outras dificultades dos rapaces, non? Están os pais denunciando, accedendo aos profesionais para pedir axuda, ou deberían pedir máis axuda con eses fillos, igual, porque logo sempre esta parte de non querer confesar ou axudar ao rapaz. Meu fillo ten TDAH, pero non vou a pedir axuda. Como que non quere ir a un psiquiatra porque... As demandas de consulta son constantes. Son constantes. Están acudindo moitísimo. Vostede dirixe unha unidade bastante única aquí en Galicia, non? Única no sentido de que ten unha unidade de hospitalización para rapaces con moitas dificultades, que non incluyen o TDAH moitas veces, que é a única unidade de hospitalización para rapaces, para xóvenes para nenos e para adolescentes na comunidade autónoma. Usted decía antes que leva investigando este trastorno 15 anos. Levo estudando 15 anos ou máis. Ou máis, que lle levou a... Os rapaces que viñan á consulta, creo que moitas veces nos olvidamos, falamos sin conocer as cousas. Eu levo moitos anos vendo rapaces con este tipo de síntomas, e levo moitos anos vendo rapaces que se benefician moitísimo dun tratamento. Outros non. De que tipo? Ese tratamento de todo este tipo de tratamento combinado. Tamén da medicación.
Vostede non cree entonces que inventáramos un problema onde non había? Bueno, se eu pensara eso, non estaría facendo tratamento de rapaces. Claro que non, por suposto que non. Estou seguro de que non. Esta é a historia duns pais que van falar co profesor do seu fillo. O seu rendemento e resultados son baixos, ten algún tipo de problema para asimilar conceptos e, ademais, non atenden a clase. O rapaz di que quere ser científico e creo que esa idea é ridícula. O neno chamábase John Gurdon. 64 anos despois daquel prexuizo inxusto, ese rapaz gañou o Premio Nobel de Medicina polos seus descubrimentos sobre a clonación. A historia está chea de cativos que fracasaron na escola e que anos máis tarde chegaron a ser grandes xenios. Sobre Einstein se dicía que era lento e que sempre estaba reflexionando, que tardaba en contestar. No caso de Charles Darwin, o diagnóstico foi compartido incluso polos seus propios pais, que dicían que era un cativo despistado e soñador. A experiencia recomenda que hai que ser moi rigoroso a hora de poñerlle unha etiqueta a un ser humano cunha idade tan temprana, cando se guía precisamente pola curiosidade. Que deberían saber un profesor e un pai que me gustaría que sacaran desta entrevista, que como detectar a enfermedade do seu fillo ou do seu alumno? Bueno, ahora, bueno, hai unas guías xerais moi detalladas desto. Este ano o Sergas sacou un proceso integrado de tratamento do TDAH, no que se incluye a idea un pouco uniformar todos os criterios e todas as actuaciones para que todos os rapaces que teñan estas dificultades teñan como un camino similar, non? Entonces, aí van incluídas desde que cousas poden facer sospeitar os pais o padecimiento deste problema, que cousas poden facer sospeitar os profesores. Pero, fundamentalmente, o diagnóstico de TDAH é un diagnóstico clínico que se basa na presencia de inquietud, impulsividade e desatención en grados moi importantes, moito máis que a gran maioría dos rapaces da mesma edad. E non son en grados moi importantes, sino que producen moito malestar e interfieren de forma moi importante en aspectos do funcionamento do neno. Por exemplo, a nivel académico, a nivel de relaciones, fundamentalmente. Ten que ver coa actividade cerebral, supoño? Sí, claro. En que sentido? Claro. Que é o que sucede no cerebro dun rapaz con ese trastorno? Hay una alteración en el metabolismo de las catecolaminas. Las catecolaminas son unos neurotransmisores que se producen no cerebro, fundamentalmente de dúas, da dopamina e da noradrenalina. Fundamentalmente a nivel do córtex prefrontal e a nivel dos ganglios basales. Isto está moi estudiado, isto é moi conocido. Sobre isto non hai debate moitas veces. Pero sí. Os medicamentos... É un trastorno neurobiológico, non é solo un rapaz que se porta mal. Unha mala actitude. Non, claro que non, por suposto. Os medicamentos que se están a investigar ahora, que se poderían chegar a oficializar, supoño que tratan de arranxar esa parte que funciona mal ou peor que, non? Como exactamente? Que é o que fan eses medicamentos? Son medicamentos que é certo, eu estou de acordo con algún aspecto desta controversia no sentido de que moitas veces se di non é un tratamento curativo, é un tratamento que o que fai é mellorar os síntomas, pero non cura o problema. O problema vai curando habitualmente, en moitos casos, conforme o cerebro vai madurando, conforme van pasando os anos. Vostede comentaba antes que incluso dentro de uns anos teremos pastillas que nos axuden a ter unha capacidade de atención maior, non? Estou seguro deso, e non só eso, de que mellorarán o rendimento cognitivo. Eso non é ciencia ficción, eso existirá. E dicía, ademais, que non sabía se interesaba despois comercializarlo, porque igual pensaríamos máis, igual os gobernos igual non lle interesaba que pensáramos tanto. A mí me parece que é un tema ético importantísimo, porque imagínate que salgan medicamentos, que saian medicamentos que podan mellorar moito o rendimento cognitivo da xente. Que van facer os gobernos con eso? Canto valdrán? Quen poderá pagalos? Se financiarán ou non se financiarán? Eso pode aumentar as desigualdades entre a xente que poda pagalos ou que non. Bueno, pero eso son cousas do futuro, pero foiseme o fío do que estábamos a falar. Non, a mí o que me gustaría é que seguramente haberá pais preocupados por que non saben se o seu fillo que nota que son especiais igual,
gustaríame que lles lanzasen unha mensaxe de que é o que teñen que facer exactamente, a onde se teñen que dirixir e cales son os primeiros síntomas que se detectan para que diga, vale, o meu fillo ten este trastorno. Bueno, normalmente as persoas especialistas que se dedican a facer diagnóstico, tratamento ou valoracións deste tipo de dificultades son os psiquiatras infantís ou os neuropediatras. Na súa unidade que falan, vostede que fala con pais, os informes que veñen a raíz dos pais ou dos profesores? Dos dous, a veces dos pais e ás veces dos profesores. En psiquiatría infantil, para poder facer unha valoración, non utilizamos solo unha fonte de información, utilizamos varias. Utilizamos os rapaces, pero tamén utilizamos os pais e tamén utilizamos os profesores. E o valor que teñen as fontes de información a hora de precisar se existe unha cousa ou non, depende do problema de que se trate. Por exemplo, para valorar síntomas emocionais, é moi importante, e máis conforme vai crecendo e chegando á adolescencia, a opinión ou a entrevista co rapaz. É que iso que te quería preguntar precisamente, estamos falando dos pais, dos profesores, pero cando falas cos rapaces, que din? Que che din a ti? Con respecto... Con respecto ao TDAH. A ver, contame os teus problemas, que te din? Vale, falaba dos problemas emocionais con respecto a eso, pero para os problemas de conducta son moito mellores informantes os pais, os profesores, co propio rapaz. Os problemas de conduta, sexan relacionados con TDAH ou non, a maior parte dos rapaces que o teñen non os reconocen na consulta. Os rapaces son moi bons para... Os rapaces e as persoas maiores, me atrevería a decir, somos moi bons para identificar problemas de conduta nos demais, pero non tanto en nos mismos. A maior parte dos rapaces que teñen problemas de conduta, estou falando non relacionados con TDAH, sino problemas de conduta moi graves, de agresións ou de rotura de enseres. Te lle preguntas na consulta que tal se portan e te din, ben, estupendamente. Isto é moi frecuente, non? Pero se un rapaz te di eso e tes un informe do colegio onde te conta o que pasou outro día, que lle pegou unha profesora, que tirou a silla pola ventá, que non sei, os pais xe contan, que lle rompa as cousas. Bueno, é sensato pensar que o rapaz non está contando verdade o que está ocurrindo. Hai que facer un supoño aí, Claro. tens que facer un esforzo, pero ao finalmente acaba confesando o seu problema. Precisamente como retrata a película O Indomable, ¿no? Que despois de facer unha terapia moi... En xeral, sí. Non sei se a xente se está parando a pensar que esta crisis tamén pode estar golpeando os máis cativos. Sí, claro. Como está golpeando? Pero eu creo que sobre todo en problemas emocionais e en problemas de conducta. O que non está facendo o TDAH é aumentar de prevalencia. É un trastorno neurobiológico con unha importante carga genética, ainda que poda haber outros factores. Hai outros factores relacionados, por exemplo, a prematuridade. O consumo de alcohol e de tabaco durante embarazo aumenta as probabilidades de ter un fillo con TDAH, pero sobre todo son os factores genéticos. Bueno, que decir as nais que nos estén vendo, que estén embarazadas, futuras nais que non fuman nin beben durante o embarazo. En calquer caso, sí. Eso non é bo para ningún tipo de dificultad, non? A música ten a incrible facilidade para motivar e despertar en cada un de nós sentimentos e lembranzas. Algo se nos revolve dentro cando gozamos cunha canción. Segundo unha investigación realizada na Universidade de Londres, a música pode cambiar a percepción que temos das persoas que nos rodean. Se escoitamos cancións alegres, as facianas das persoas semellan felices. Do mesmo xeito, melodías tristes danlle un aire de melancolía ás caras que observamos. É dicir, o ser humano proxecta o estado de ánimo da música que escoita nas caras que ten cerca. Agora sabemos, ademais, que tamén pode mellorar as capacidades cognitivas dos máis pequenos. Un estudo presentado na revista Brain por científicos canadienses ven de sinalar que o ensino musical acelera o desenrolo do córtex cerebral dos cativos e tamén ten un efecto positivo sobre a memoria e a atención. Esa melloría na capacidade de memorización, grazas á música, permítelles aprender de xeito máis eficaz a ler, a escribir e mesmo a asimilar conceptos matemáticos. Bueno, vamos a ver un último vídeo do autor que me gustaría poñerlle, que é chamase Kevin Robinson, un conferenciante que sempre está falando sobre educación.
If you think of it, children starting school this year will be retiring in 2065. Nobody has a clue, despite all the expertise that's been on parade for the past 4 days, what the world will look like in 5 years' time. And yet we're meant to be educating them for it. So the unpredictability, I think, is extraordinary. And the third part of this is that we've all agreed, nonetheless, on the really extraordinary capacities that children have, their capacities for innovation. Ele fala de que os rapaces que entran agora na escola se van a xubilar no ano 2065. Non sabemos prácticamente, coa tecnoloxía, vai moi rápido o mundo, como vai a ser casi prácticamente dentro de 5 ou 10 anos. Estamos ahora mismo educando a rapaces que se van a xubilar no ano 2065. Vostede cree realmente que está en contacto con pais, con profesores, que se está educando ben para o futuro que ven aí os rapaces? Sempre houve moitas dificultades na educación. Eu non creo que se poda conseguir unha educación perfecta. Así como o que falamos, o TDAH é un problema fundamentalmente neurobiológico, os problemas de comportamento sin TDAH, o maior peso que teñen son os factores ambientais. E iso ten que ver moito con aspectos educativos. Ten que ver con prácticas educativas inadecuadas, ten que ver con patróns de relación anormales ou alterados que se establecen entre pais e fillos. Que se ve nos últimos anos? Bueno, nos últimos anos se ve que con moita frecuencia os dos pais teñen que salir a traballar fora de casa e teñen que estar moito tempo fora. Entonces vemos moito máis rapaces que pasan moito tempo solos. Iso é unha cousa. Os rapaces que pasan moito tempo solos teñen moita máis facilidad para implicarse en comportamientos o en conductas de risco. O sistema educativo creo que non está cubrindo adecuadamente, na miña opinión, as expectativas ou as necesidades de estos rapaces. Non fai moito salir en prensa que a taxa de idoneidade, que é o porcentaje de rapaces que van no seu curso, ca súa edad, non? Para rapaces de 15 anos en Galicia era dun 62%, dun 56% en centros públicos. Na enseñanza teóricamente obligatoria. Algo está fallando aí. Teño unha última pregunta, xa estamos rematando, doutor. Quería preguntarlle polo seu traballo, se considera que é gratificante tratar con estes rapaces, porque non debe ser nada fácil o seu traballo, non? Bueno, non sei, supoño que é como todos. Para mí é moi gratificante porque me gusta moito. Por eso, ás veces me costa ou son un pouco enfático demais cando falamos de temas controvertidos, porque a mí a consulta non me veñen controversias, me veñen personas. Me veñen personas que teñen un fillo, que me din, meu fillo ten este problema, é moi importante, estamos sufrindo moito el tamén, ti podes facer algo? Entonces, aparte do que digan o descubridor ou o pai do DSM-4, non sei canto, non sabes a cantidad de veces que he visto rapaces beneficiarse de un tratamento con este tipo de problemas. Moitísimos. Isto é o que non sai. Doutor, moitísimas gracias. Vale, a ti. Non sei vostedes, pero eu me quedo con 3 ideas fundamentais despois de escoitar o doutor Mazaira. A primeira, que debemos ter paciencia cos cativos, tanto nas casas como nas escolas. A segunda, que non deberíamos ter medo a recoñecer que o noso fillo ou o noso alumno pode ter certos problemas que parecen insignificantes, pero que en realidade non o son e requiren a atención dun científico, dun profesional médico. E por último, que a educación debe ir da man dos cambios que se están a producir na nosa sociedade. Hoxe queremos rematar precisamente cunha cita que fala sobre educación. É de Pitágoras, el dixo, educade os cativos e non será necesario castigar os homes.
Thank you.